Moita actividade houve ao longo desta mañá na Avenida Montero Ríos, diante da Deputación de Pontevedra. Aquí, empresarios da provincia puideron vender os seus produtos. Iso sí, estes empresarios deben saber todos vostedes que son escolares que participaron na primeira edición de Depo Emprende. Preto de 400 estudantes de 9 centros da provincia participaron neste Merca Emprende, un mercado onde nos puidemos atopar de todo un pouco. Pois, nós somos da cooperativa Galetui, que nos vendemos o noso produto estrela, que son estas sudadeiras que temos aquí, que teñen a frase "non hai data para deixar de soñar". Tamén vendemos uns cofres que os reciclamos nós, que son de cristal, e nos os decoramos. Pois, alcohol de romero, blocs de nevera, libretas. Vendemos produtos reciclados, hechos a mano. Tenemos plantas, botes, pinzas, jabones y todo lo hacemos a mano y todos los productos son reciclados. Bueno, tenemos los productos que hacemos nos, algunos son de cosas naturales como plantas. Los fines de semana tenemos que traer un producto feito da casa. E despois a xente os vai encargando. Incluso había comerciais captando os clientes. Nós estamos publicitando a nosa empresa para que compren os nosos produtos. Sí. Que dicides? Pois que está todo moi bonito e moi barato. Barato e bonito! Cómprelo ya! Tarro, tentado! Unha boliña antiestrés, compre! E as vendas marcharon moi ben ao longo da mañá. Vamos bastante ben por ahora. Pois moi ben, xa levamos bastante cartos para a excursión de fin de curso. Unha actividade este de Depo Emprende moi interesante, educativa e divertida para todos estes rapaces de Pontevedra. Pois moi divertido e coñecemos a xente nova, sitios novos e moi chulo. A verdade é que a min gustame moito, en particular a min gustame moito isto de ser empresario e de feito, eu son a directora da cooperativa e a verdade é que estou moi orgullosa dela xa que divertome moito facendo os productos con ela. Un programa pro que xa está aberto a súa nova edición pro vindeiro curso escolar, un programa de formación que persegue introducir a estes nenos na cultura emprendedora.